Bueno, como xa sabedes, eu sempre defendo ganaderos e agricultura. Entonces, isto tamén trata de ganaderos e agricultura. Nos campos verdes de gando e pasteiros, onde a natureza desplega os seus dons, levanta un dilema que require unha mirada atenta, porque o equilibrio da vida está nos recunchos. Os gandeiros, coa súa noble labor, alimentan o mundo con carne e leite, pero nesta tarefa, ás veces sen malicia, xurden problemas que merecen que lles boten. O gando que pasta, a terra que se cultiva, os animais fráxiles dun ciclo vital. É hora de entender de forma colectiva que debemos cuidar sen falta nin rebalo. É o momento de dialogar, de buscar solucións, promover prácticas sostibles na gandaría, para que a terra, os aires e as xeracións teñan un futuro cheo de esperanzas e alegría. Que este poema sexa un chamado sincero para ver o problema que afecta ao gando e xuntos co esforzo e un propósito certo fagamos cambios reais sen quedar atrapados. Nos campos onde o sol acariña a terra, gandeiros e labregos loitan con gran afición. O problema é claro, non podemos facer vista cega, é hora de atopar unha solución xusta. Sí, agora neste outro poema, pois quero recordar, pois, onde eu nacín, na miña infancia, onde eu pasei a maior parte da miña vida, e ainda hoxe estamos de festa. Entonces, bueno, para recordar este pobo pequeno, en Sernande, o meu tesouro inverso, na aldea de Sernande, onde me criei, Taboada. Hoxe o nome cantarei, montes e río na miña niñez, nesta festa hermosa terra, a miña avidez. En Sernande, o meu lar, onde o sol brilla, que cinco a esperanza e a gorxa chea de trilla, na aldea que amo, un tesouro escondido, Taboada, o nome do meu corazón querido. As rúas estreitas, onde xogaba de rapaz, os recordos da infancia, en cada rincón se fican atrás, Sernande, o meu refuxio, o meu inicio e final, Taboada, o teu nome no meu verso cabal, en Sernande, meu tesouro inverso, onde a miña alma hai o seu refuxio diverso. Taboada, Galicia, terra querida, a súa beleza en cada rincón se desliza.